Comezamos en Ribeira, onde este mediodía tomaba posesión do seu cargo o novo xefe da Policía Local, José Manuel Bretal Laranga, que renova no posto ao fronte da Policía a Pedro Fernández, que acaba de xubilarse. O Salón do Pleno acolleu o acto a que asistiron ademais do alcalde Manuel Ruiz, representantes dos corpos e forzas de seguridade do Estado, o comandante do EVADEZ Antonio Moreiras, o patrón maior de Ribeira e o presidente da Federación Galega de Confrarías, José Antonio Pérez, así como membros da Corporación Local e da Policía Local de Ribeira. Nun ateiga do Salón de Plenos, José Manuel Bretal Laranga tomaba posesión do seu cargo como novo xefe da Policía Local de Ribeira, tras a recente xubilación de Pedro Fernández. As primeiras palabras do novo xefe da Policía Local foron para facer fincapé na importancia de modernizar os medios para acortar o tempo de resposta ás demandas dos cidadáns. Tamén destacou a importancia de recibir o apoio do Concello e de todos os grupos da corporación. Apuntou tamén o xefe da Policía Local ribeirense que a crise fixo mella no corpo, encarecendo os medios, o que se está agora mellorando coa incorporación de un policía por mobilidade, un oficial en comisión de servizo, 2 novos policías e 12 auxiliares. A Policía Local é o corpo de seguridade máis próximo e accesible ao cidadán e, en consecuencia, o que máis se lle exixe. Porén, temos a obriga de revisar continuamente as nosas estruturas e procedementos, de adaptarnos ás necesidades cambiantes da nosa sociedade e modernizar os medios, a formación continua, en definitiva, acadar o nivel das expectativas establecidas. Pero para lograr iso, considero moi importante o apoio solidario do Concello na súa totalidade coa Policía Local. Refíreme tanto ao equipo de goberno e a grupos políticos que conforman o Pleno, como a todos os membros policiais. O beneficio non será para a policía en particular, senón para a policía de todos, investido de absoluta imparcialidade e neutralidade política. Non obstante, hai que ter en conta que, para atender adecuadamente os servicios que se reclaman e merecen a confianza dos cidadáns, con criterios de calidade, resulta esencial contar con recursos suficientes. O novo responsable da Policía Local de Ribeira lembrou aos presentes na sala que para ser un bo profesional hai que gañarse cada día o respeto dos cidadáns. Ser un profesional da policía debe levar implícito, lóxicamente, percibir unhas axeitadas retribucións segundo o traballo realizado. Pero ser un bo profesional implica moito máis. Gañarse cada día o respeto, a admiración e a gratitude dos cidadáns precisamente pola nosa profesionalidade, accesibilidade, capacidade de resposta, fiabilidade e credibilidade. Manter a imaxe, compostura e actitude e dignidade, mesmo nas intervencións ou reclamacións máis complicadas. Estar dispoñible para o servicio policial cando as circunstancias o exixen, aumentar o noso recoñecemento e preparación técnica e operativa, realizar o noso traballo creando un clima de boas relacións persoais, recoñecer explícitamente os actos meritorios dos compañeiros e ofrecerlles apoio en momentos personales baixos. Neste senso, debemos ter en conta que o desempeño correcto, bo e admirable de cada un de nós prestixia a todos os demais. Pero non hai que esquecer que, por desgraza, o incorrecto, malo ou nefasto manchará a todos os anteriores. O alcalde de Ribeira comezou destacando a labor desenrolada durante anos polos 2 policías xubilados recentemente, o xefe do corpo Pedro Fernández e o policía Suso Millán. Mais o rexedor ribeirense destacou que nadie é imprescindible, pero si necesario, e os postos teñen que ser ocupados. En aquel acto, aparte do agradecemento que sentíamos polos seus anos de traballo, o que decíamos que en esta vida ninguén somos imprescindibles. Si podemos sempre ser absolutamente necesarios, pero é a condición humana de que o mundo ten que seguir, de que os puestos teñense que seguir cubrindo e de que as accións de un pois teñen que vir a ser continuadas pola de outros. O mandatario ribeirense desexou sorte na súa nova etapa a José Manuel Bretal, agradecendo tamén a colaboración de outros corpos de seguridade do Estado con este Concello. Ruiz Rivas confirmou tamén a ampliación da plantilla da Policía Local. Moitas veces é injustamente tratada porque a Policía Local é precisamente a que vela en este Concello, en todos os concellos, por
por todas aquelas competencias que directamente exercemos. E dentro deso, moitas veces pode estar a condición de sancionadores, pero que se aleja moito da cantidade de funcións que teñen que facer día a día. Por iso eu creo que entre todos temos que dar o máximo apoio ao que veñen facendo e, sobre todo, tamén eles que pensen que é o primer contacto que un ciudadano ten co seu concello, que do seu comportamento, da súa actitude con ciudadano é seguramente a impresión que vai a levar de ese concello, evidentemente ao que están representando é que a súa actitude ten que ser sempre intachable con respecto ao ciudadano e sei que así vai a seguir facendo. E nada, desexarlle ao amigo Bretal moita suerte. Creo que hai moitas cousas nas que evidentemente temos que ir traballando entre todos. Ao acto asistiron representantes dos corpos e forzas de seguridade do Estado, o comandante do EVA 10, Antonio Moreiras, o patrón maior de Ribeira e presidente da Federación Galega de Confrarías, José Antonio Pérez, así como membros da Corporación Local e da Policía Local de Ribeira, e o sarxento xefe dos Bombeiros de Ribeira, Óscar Casais, entre outros.